Cabo de Cruz quenta motores para unha das celebracións máis agardadas do verán. As festas do Carme celebranse do 15 ao 17 de xullo cun programa que combina tradición, música e a multitudinaria procesión marítima. O Concello de Boiro e a Comisión das Festas presentaron a programación dunha cita moi vencellada á identidade mariñeira da vila e que cada ano reúne a centos de persoas. As festas do Carme de Cabo da Cruz celebraránse este ano do 15 ao 17 de xullo e esperan que sexa unha das mellores edicións. Ao final, Cabo de Cruz é o porto, digamos, principal do Concello de Boiro. Estas son as festas do Carme, a patrona dos mariñeiros, entón ten unha relevancia moi importante, como indica que sexa un dos días festivos que temos no Concello, non? Temos 2 días festivos, un deles é a festa do Carmen, entón quer decir que ten unha gran importancia dentro de todo o Concello, xa non só para o Cabo de Cruz, sino para todos os habitantes do noso Concello, non? Aínda que a programación principal arrinca o mércores 15, este sábado celebranse xa as primeiras actividades previas co torneo de bolos tradicionais no campo de Triñáns e o clásico partido de solteiros contra casados no campo de Baliño. Vamos a empezar o sábado 11 co tradicional partido de solteiros contra casados, que é unha cita xa histórica para nós, onde o pasamos moi ben. Tamén o torneo de bolos tradicionais, vale? É unha xornada deportiva, digamos que é o preámbulo das festas, o sábado 11. O mércores comezarán oficialmente as festas con pasarrúas, xogos populares, a tradicional cucaña, actividades infantís e o espectáculo de Paco Nogueiras no Subuqueiro. A primeira gran verbena contará coas actuacións da Orquestra New York e o grupo Ráfaga, ademais da sesión de DJ Rafa Astray. Comenzamos o que sería o día 15, ca verbena, ca Orquesta New York, unha orquesta que non é a primeira vez que ven a Cabo de Cruz, e iso quere dicir que o fa moi ben, que fa moita festa, que nos encanta que volvan a estar con nós, máis o grupo Ráfaga, mencionado antes, que vai lle dar un toque especial a este día 15, que é a víspera do festivo, que vai ser o día grande, esperamos moitísima xente. Pola mañán serán as alboradas cos grupos de gaiteiros, como todos os anos, e pola tarde tamén teremos maquillaxe, xogos populares, como é a cucaña, que tamén é un dos atractivos importantes dentro da programación das festas, que atrae moitísima xente, porque é algo moi espectacular e digno de ver, ali no porto de Cabo de Cruz. O día grande será o xoves 16, festividade do Carme e festivo local de Boiro. A xornada comezará cos pasarrúas e continuará coa saída da Virxe dende a capela ata a lonxa, onde se celebrará a misa cantada antes da tradicional procesión marítima, un dos actos máis emblemáticos das festas. Pola noite haberá verbena con Orquestra Saudade, sesión de DJ Manu X e unha tirada de fogos artificiais. Que é o día 16, tamén cas alboradas, e ca tradicional tamén misa cantada na lonxa en honor á Virxen do Carmen e a procesión marítima tan multitudinaria que debe ser das máis grandes que hai das procesións marítimas da Virxe do Carmen aquí na Ría da Arousa xunto cada illa, pero somos nós tamén un referente en canto a esta procesión, que vai ser tamén alrededor das 12:30, 1, máis ou menos sairá a procesión, a vez rematada o que é a misa na lonja. E a noite temos tamén a verbena coa Orquesta Saudade, e despois terminará un poquinho para os máis xóvenes o DJ. As celebracións rematarán o venres 17 cunha festa ibicenca que porá o broche final a 3 días de música e ambiente festivo. Invitar a todas as persoas a desplazarse estes días a Cabo de Cruz, a unhas das festas máis importantes que temos con outras no noso Concello, e, insisto, darlle os parabéns á Comisión de Festas polo traballo que realizan durante todo o ano para que estes días teñamos o mellor cartel posible. Un programa pensado para manter viva unha das tradicións máis representativas do municipio e que volverá a converter Cabo de Cruz no epicentro da celebración mariñeira durante a próxima semana.